Justo yo paré el taxi y le digo 7:20 y cuando le digo justo 7:20 noto que con las dos manos me hace un mataleón, porque la sensación que tuve el otro día no se la recomiendo a nadie, que pensé que me moría. La sensación que te estén ahorcando por atrás sin poder hacer nada es una mala sensación. Por eso tomé la decisión de marchar del taxi. Venres, 17 de abril, boas tardes e benvidos ao Galicia Noticias. Acaban de escoitar un home que, tras 3 anos de taxista na Coruña, decidiu deixalo despois desa experiencia tan traumática. Logo escoitaremos o seu relato completo e iremos en directo ata o polígono de San Cibrao das Viñas, onde un incendio nunha nave dunha empresa de transportes obrigou esta noite a un traballo arduo de varias dotacións de varios parques de bombeiros para controlalo primeiro e evitar que se prendera outras naves despois. Os danos son cuantiosos, pero alo menos son só materiais. Un dos remolques que estaba cargado con volantes, con airbags, que se perdían, que eran esas explosións que se sentían. O problema, si é verdad, que eran tratar de aguantar as que non pasase pas naves colindantes, o cual fomos capaces, tanto con medios de Ourense como con nosos, para extinguilo e non dar que non pasaran naves colindantes. Vaya susto levaron os veciños do barrio coruñés de Zalaeta tras caer aventado un edificio de un cuarto andar. A estrutura desprendeuse e impactou contra o chan ás portas dunha cafetería. A sorte quixo que ninguén pasase nese momento polo lugar, polo que non hai feridos. Pois caiu unha ventana do cuarto piso e caiu no xusto aí diante. Con suerte de que non pasou nada grave. Estaba limpiando y se le cayó la ventana completa. Sí, ella, la muchacha del cuarto piso. A seguinte historia tamén puido acabar en traxedia, pero uns policías convertidos en heroes salvaron a vida. Falamos dunha muller de idade avanzada cunha discapacidade que sufriu un grave atragoamento cando disfrutaba dun chocolate con churros nunha cafetería de Pontevedra. Deixou de respirar e mesmo mudou de cor. 5 axentes que estaban no local non o dubidaron, foron a axudar e lograron reanimala. Se estaba poñendo así un pouco, sabes, un pouco de color así cianótica, que tiña síntomas evidentes de que era un atragantamento e rapidamente un compañeiro foi onda ela e practicou a maniobra de Heimlich. Bueno, gracias a Dios sacou un adiante. E aí son uns días que a fachada do Hostal dos Reis Católicos en Santiago quedou ao descuberto. Foi tras retirarlle a andamiaxe polas obras de reforma que se veñen de facer no histórico edificio. A polémica chegou polas gárgolas que hai no tellado. Instaláronlles unhas tubaxes metálicas que sobresaen das pezas e cada vez son máis as voces que critican esta actuación no parador. Cando sacan os andamios e nos atopamos con eso, a sorpresa foi mayúscula. E xa digo, a xente que naceu aquí en Santiago, que vivimos aquí en Santiago, isto parecenos un atentado, unha aberración, e isto non pode ser. Un auténtico atentado contra a significación artística das gárgolas, porque as gárgolas non solamente son para botar auga, sino que teñen un significado. Madrugada moi tensa que se viviu en Ourense, onde se declarou un incendio nunha nave industrial do polígono de San Cibrao das Viñas. Demetrio, cal é o balance? Completamente arrasada, tanto no seu interior, os vehículos, había 4 remolques de camión, así como unha cabina tractora e un turismo, quedaron completamente calcinados por ese incendio que se iniciaba contra as 5 da madrugada. Ya a propia nave arrasada, de feito o portalón podese ver ao fondo, quedou arrancado literalmente, produciuse unha deflagración, o que provocou que ese portalón de grandes dimensións e moi pesado fora literalmente arrancado. A sorte que non había ninguén nese momento que pasara por diante. Ás 5 da mañá, como dicíamos, un traballador que accedía á nave
nave decatouse de que cheiraba a fume e viu que empezaba a provocarse un incendio, deu inmediatamente a voz de alarma e despregándose un dispositivo no que participaran bombeiros daqui do polígono de San Cibrao, pero tiveron que ser axudados tamén por bombeiros de Ourense. Ata 7 camións tiveron que traballar ata as 9 da mañá cando conseguiron xa apagar este incendio. Agora, pendentes da investigación para determinar as causas. Un operario da empresa de transportes deu a voz de alarma preto das 5 da mañá cando entraba a traballar. O incendio xa se desatara no interior da nave. Foi alertada por un dos empleados que viña a retirar o camión para salir de ruta e viu que, bueno, que entrou na nave que parece ser que cheiraba bastante, moito olor, e viu que, bueno, que xa había llamas. As dimensións do lume obrigaron os bombeiros do polígono de San Cibrao a pedir reforzos do parque de Ourense, o GES de Pereiro da Guiar e unha bomba de medio rural. Tiveron que traballar arreo para evitar que as lapas se propagaran a outras naves. Un dos remolques que estaba cargado con volantes, con airbags, que se perdían, que eran esas explosións que se sentían. O problema, si é verdad, que eran pois, tratar de aguantar as que non pasase pas naves colindantes, o cual fomos capaces, tanto con medios de Ourense como con nosos, para extinguilo e non dar que non pasaran naves colindantes. Sábese que o lume se iniciou nun depósito, pero serán as investigacións da Policía Científica as que determinen as causas. O aviso, por lo menos o que eu teño das 5 da mañá do 112 é a orixe nun depósito que está na mesma nave, pero non se sabe, claro, agora mesmo está todo completamente ardido, entón, claro, terá que facer o seu traballo a Policía Científica para poder averiguar ao inicio. Os danos foron cuantiosos. Ademais das instalacións, arderon 4 remolques, unha cabeza tractora e un turismo. Un forte revés para os propietarios da empresa aos que o Concello lles trasladou o seu apoio. É unha situación complicada, é o seu medio de traballo e de repente se quedaron sin nada, ainda que haxa seguros ou o que sexa, de repente, non? Pois o teu medio de vida está totalmente calcinado, polo tanto, lamentable, non? Darlle pois todo o noso apoio que necesiten e intentar que se poida pois resolver cuanto antes. A alcaldesa tamén incidiu na importancia de contar co parque de bombeiros no polígono que permitiu unha rápida resposta a esta emerxencia. Durante a mañá seguiron traballando nas instalacións para refriar a zona. A rápida reacción de 5 axentes da Policía Nacional evitou unha traxedia nunha cafetería de Pontevedra. Os axentes salvaronlle a vida a unha muller de 86 anos que se atragoara cun churro. Lograron que o expulsara cando xa case non lle quedaba oxíxeno. A muller de 86 anos está merendando coa súa filla cando un anaco de churro a deixa ao borde da asfixia. Impotente a filla comeza a pedir auxilio e a casualidade quere que 5 axentes da policía estean no local e acudan ao rescate. E nada, xa viron que a muller se estaba poñendo así un pouco, sabes, un pouco de color así cianótica, que tiña síntomas evidentes de que era un atragantamento e rapidamente un compañeiro foi onda ela e practicou a maniobra de Heimlich. Levantaron a pulso da cadeira e un dos axentes, formado en primeiros auxilios, practicoulle unha manobra de rescate que toda a cidadanía debería coñecer. A maniobra basicamente consiste en poñer na zona do baixo esternón un puño así cerrado, coa man facendo forza e despois co corpo por detrás dar uns golpes fortes e secos para que a víctima bote a peza de comida por... Os que presenciaron o incidente, aínda co susto no corpo, falan de milagre. Foi un milagro que estuvieran aquí ellos y en un momento ya acudieron rápido. La verdad que súper profesionales, muy cariñosos con ella, esperaron que viniese la ambulancia, estuvieron con ella en todo momento y fue un milagro, la verdad, porque la ambulancia, por muy rápido que fueran, no llegaban. Malia que a muller recuperou a respiración, no momento foi trasladada en ambulancia ao Hospital de Pontevedra para unha avaliación completa. Por sorte, non houbo lesións. O que si sabemos é que a muller está ben, a filla agradeceulle eternamente aos axentes a súa boa labor e nada máis, os axentes encantados por haber conseguido sacar a muller adiante. Un enorme susto con heroes e final feliz, recollido para a posteridade polas cámaras de seguridade desta céntrica cafetería pontevedresa. Retomáronse esta mañá en Abadín os labores de busca dos restos mortais de Enrique Bolívar no lugar onde o investigado asegura que abandonou o corpo. O autor confeso do atropelo mortal será interrogado de novo o próximo luns pola xuíza de Mondoñedo que instrúe este caso. Xa van 3 días de busca infructuosa do corpo de Enrique Bolívar no Piñeiral da parroquia de Quende, onde o autor confeso do seu atropelo e morte asegura que abandonou o cadáver.
A Policía Científica recolleu nas últimas horas varias mostras óseas grazas á utilización dun xeorradar que foron enviadas a Madrid para determinar a súa orixe. Non se agarda ter resultados da análise ata a próxima semana, un resultado que será fundamental para continuar ou non a busca na zona. A familia non confía en que se atope coincidencia e creen que Javier Montero mente. Canda a desaparición, os equipos de busca peitearon toda esta zona moi próxima á aldea onde residía o desaparecido. Que ojalá nos engañemos, pero é que aquí peinouse moito. Viñeron cans, pasou todos os días, pasaban por aquí grupos de 15 personas en distintos, pero todos os días, durante 15 días, de 8 da mañá a 9 da noite, pasaron, pola mañá e pola tarde, pasaban todo por aquí. Entonces, a ver, que pode ser que se nos pasara, sí, pero é moi complicado. A familia tamén se amosa incrédula da versión de Montero de que se tratou dun atropelo accidental e pensan que busca conseguir atenuantes indicando onde deixou o corpo. Por rebaixar condena, igual que non creemos que foi sin intención, porque chegaos, tú se atropelas a alguén, non esconde o corpo, despois vas a 50 km, queima o coche, aos 15 días vas da casa, eso que o fixo sin querer. Para min non, desde logo. Queimar un coche pola parte de atrás. O mismo día que desaparece Enrique, 3 horas despois da última vez que se ve, blanca en botella. O próximo luns, Javier Montero volverá a declarar ante a xuíza instructora do caso para completar o interrogatorio con toda a ampla documentación das dilixencias realizadas dende a desaparición de Enrique en setembro do 2023. A xuíza decidirá ese día se decreta prisión provisional para o investigado que está a piques de abandonar o cárcere de Bonxe, onde está a cumprir condena por un roubo. Un momento me quedo casi sin respiración y me dijo, dame todo lo que tengas. Y mi primera reacción fue soltarme el cinturón. Y con esa misma mano que me solté el cinturón, justo pillé el monedero. Sentenza exemplarizante a que condena a un condutor por provocar un accidente cando participaba supostamente nunha carreira ilegal no polígono do Campiño, en Pontevedra. Foi sometido a un xuízo rápido pola vía penal e condenárono por un delito contra a seguridade viaria por condución temeraria. A pena é de 4 meses de cárcere, 8 sen carné e o pagamento dunha indemnización ao Concello polos estragos causados. O accidente produciuse na madrugada do 4 de outubro de 2025. O procesado conducía a velocidade excesiva, colidiu con outro coche e este derrubou un farol. Hai novidades na operación policial que permitiu desarticular un punto negro da venda de drogas na zona da Praza da Miñoca, en Vigo. As detencións e rexistros leváronse a cabo en 2 vivendas da cidade, unha delas ocupada. Hai 3 persoas detidas que xa pasaron a disposición xudicial. A loita contra o crimen organizado é un dos eixes fundamentales da loita de policía xudicial da Policía Nacional. No operativo de onte estuvemos implicados máis de 50 efectivos policiais de unidades incluso de élite como o Grupo Especial de Operacións de Galicia. Un amplo operativo policial formado por axentes do Grupo Especial de Seguridade da Coruña e axentes da Policía Nacional da Comisaría de Vigo entraban en 2 domicilios de xeito simultáneo este xoves. Interviron cocaína, heroína e haxís. Hai 3 persoas detidas que xa pasaron a disposición xudicial esta mañá. E ademais da intervención de varias sustancias estupefacientes listas para o consumo e para a distribución, ademais de diñeiro útiles para o consumo e incluso inhibidores e material electrónico que o que procuraba era prevalerse e intentar asegurar ou impedir a actuación policial. A investigación comezou este ano cando recibiron información sobre un home da zona de Coruxo que presuntamente se dedicaba ao tráfico de drogas. Ao mesmo tempo souberon da existencia dunha casa ocupa na Miñoca que funcionaba como punto de venda e consumo de estupefacientes. As pesquisas permitiron comprobar que ambos casos estaban relacionados.
Dúas operacións que se inician xa fai meses atrás e que conflúen no canto de que unha destas que interesaba dunha persoa que podía estar nutrindo puntos de venda de droga ou por menor, resultou ser, neste caso, o proveedor do punto negro da zona da Miñoca. Estamos intentando, tanto por parte da Policía Nacional como do Xulgado, como incluso do Ayuntamiento do Concello de Vigo, pois conseguir desarrollar unha actuación limpia, acorde á lei, que consiga efectivamente a erradicación final e definitiva de estes puntos negros. O xuíz ordeou o desaloxe tapiado da vivenda ocupada que está previsto realizar hoxe co obxectivo de rematar de xeito definitivo con este punto de venda e consumo de drogas. Segunda agresión dun taxista da que informamos esta mesma semana, desta vez na Coruña e con consecuencias drásticas. A vítima, o taxista, deixa a profesión despois de que un cliente lle fixera un mataleón para lle levar os cartos. Un eno máis, como Santo Tomás. Yo llevaba 3 años y medio en el taxi. Y la experiencia que tuve el otro día no la quiero volver a tener. Y como no la quiero volver a tener, que pensé que me mataba, lo dejé. Co medo aínda no corpo, deixa o taxi. La sensación que tuve el otro día no se la recomiendo a nadie. Que pensé que me moría. La sensación que te estén ahorcando por atrás sin poder hacer nada. Non pode conter a emoción, leva 2 días e 2 noites sen dormir, revivindo ese momento. Foron 10 minutos de carreira escasos. O cliente parou uns metros antes da dirección que lle dixera. Justo, yo paré el taxi y le digo 7:20. Y cuando le digo justo 7:20, noto que con las 2 manos me hace un mataleón. Yo un momento me quedo casi sin respiración. Y me dijo, dame todo lo que tengas. Y mi primera reacción fue soltarme el cinturón. Esa reacción valeulle a vida. Con esa misma mano que me solté el cinturón, justo pillé el monedero para dárselo. Y justo el chico me soltó una mano del cuello. Y yo en ese momento, mi reacción, abrir la puerta, salir corriendo y pedir ayuda. Ten experiencia na noite, pero en ningún momento desconfiara do cliente. Iba vestido normal. Iba de chándal, un polo. Es que yo tengo llevado gente peor en el taxi, de noche. A policía sabe a quen busca porque quedou retratado nas cámaras que levan no coche. É unha das medidas de seguridade coas que contan e pouco máis. É unha medida complementaria porque, lóxicamente, nun habitáculo cerrado onde a persoa xeralmente que vai a facer este tipo de actos vai na parte traseira e non sabemos as intencións que traen. Séntense vulnerables porque non é a primeira agresión que hai na Coruña no que vai de ano, tampouco en Vigo, onde hai uns días unha taxista recibiu un corte na cara. Para que? Sempre para o mesmo, algo de carto fácil. Rematou a primeira semana do xuízo contra o loteiro acusado de quedar coa primitiva millonaria e o seu irmán, investigado por colaborar con el. Está previsto que o luns sexan eles, os procesados, que presten declaración. A espera destes testemuños, imos repasar o que deron de si as 4 xornadas que van da vista oral. Os policías que investigaron o caso da primitiva premiada non teñen dúbidas. Teñen a absoluta certeza de que o loteiro de San Agustín, que sostén que atopou o boleto abandonado no mostrador da súa administración, mentiulle o suposto lexítimo propietario da primitiva e díxolle que non tiña premio. Llegamos a la conclusión de que hay una persona que está enfrente a la persona que regenta la dependencia de loterías y que está ese tiempo ahí que realiza esas operaciones, una misma persona. Creen que José Luis Alonso, falecido no 2014, é esa persoa. De feito, a súa filla, no xuízo, fixo alusión a un extracto dunha tarxeta de crédito que sitúa o home no centro comercial onde se selou o boleto premiado e tamén nas proximidades da administración de San Agustín, que foi onde presuntamente o comprobou. A máis, concretou que o seu proxenitor xogaba números fixos vencellados a datas de nacementos.
Mi padre era muy habitual que utilizase lo de las fechas de nacimiento y enseguida me percaté de que efectivamente esa combinación tiene que ver con la fecha de nacimiento de él. Unha aposta que acompañaba a primitiva premiada que era automática cando se comprobaron os boletos no despacho de San Agustín. Testificou tamén a irmá dos acusados que traballa de administrativa na Delegación Provincial de Loterías. Asegurou que nunca se falou de quedarse cos cartos, cos 4,7 millóns de euros. Ninguno de los dos tiene una mente conspiranoica. Y mi hermano en cuestión, mi hermano Manuel, no tendría huevos de hacer semejante cosa. O xuízo retómase o luns coa declaración das últimas testemuñas e da tan agardada versión dos investigados que se enfrontan a 6 anos de cadea. O loteiro está acusado de quedarse coa primitiva millonaria e o seu irmán, que no 2012 era delegado provincial de loterías, de colaborar para que fose posible. A Policía Nacional detivo en Ourense un home acusado de captar nenas a través das redes sociais para obter imaxes de contido sexual. A operación comezou tras a denuncia do pai dunha das vítimas, unha menor de 8 anos, coa que contactaron por internet. Os investigadores tiraron do fío e deron cos presuntos autores do delito. Establecían unha relación de confianza coas vítimas a través de mensaxes e despois pasaban as videochamadas. Nese momento, pedíanlles ás nenas imaxes en tempo real, aproveitando que as menores empregaban dispositivos como tabletas ou móviles dende os seus cuartos. A máis do arrestado en Ourense, os axentes detiveron outro home en Tarragona. En ambos os dous rexistros, os investigadores atoparon miles de arquivos de pornografía infantil. A xente que naceu aquí en Santiago, que vivimos aquí en Santiago, isto parecenos un atentado, unha aberración, e isto non pode ser. Estaría agradecida, porque me doai. Fomos amenazadas cunha forca por el, pola Xunta da Noite, que nos tirou uns rastrollos por nós abaixo e, ainda por encima, puxo unha forca con idea de clavarme. Suerte a compañeira que viña comigo, que me intentou defender. Entonces, son casos que non se lle poden permitir, además do resto. É unha das vítimas das supostas ameazas e agresións do veciño de Marrozos, en Santiago, o que acusan de comportamentos violentos e de soltar as vacas pola aldea, causándolle trastornos a todos os veciños. Onte houbo xuízo no penal de Santiago por un deses episodios. O acusado non estaba obrigado a acudir e non o fixo. Piden para ele unha multa e medidas accesorias para que non poida nin comunicarse nin achegarse a menos de 300 metros da denunciante que acaban de escoitar. Tamén están á espera da data de xuízo para máis presuntas agresións. Vaya susto levaron os veciños do barrio de Zalaeta na Coruña cando unha ventá caeu dende un piso situado nun cuarto andar e impactou contra o chan ás portas dunha cafetería ao mediodía. Por sorte, nese momento, non pasaba ninguén pola rúa. Un bo susto foi o que levaron os veciños do barrio de Zalaeta este mércores cando escoitaron un forte estrondo na rúa. Todos un estruendo bastante grande, sí, bastante grande. Yo escuché un golpe duro, pero yo dije, qué raro que pasaría, y no me di cuenta, estaba en la cocina. Después cuando bajé fue que me di cuenta. Era pouco máis da 1 do mediodía cando a ventá dun cuarto andar deste edificio caía á rúa diante dunha cafetería a unha hora en que adoita pasear xente pola zona. Pois caiu unha ventana do cuarto piso e caiu no susto aí diante. Con suerte de que non pasou nada grave. Non pasou nada, por sorte, non hai feridos nin tampouco se registraron danos materiais máis aló da propia ventá, pero os seus restos estiveron nesta rúa ata o día seguinte, cando se procedeu á retirada por parte dos servizos de limpeza. Eso foi a 1 do mediodía, 1:15 do mediodía, sí. Estuvo aí, veo a policía, puxeron... viñeron, apartaron os cristales, deixáronos eso, non nos deixaron quitar hasta que viñera, que mandaban alguén do Concello, estuvo aí 24 horas. E mentres non se retiraban os entullos da rúa, os responsables da cafetería situada a carón sinalizaron a zona para evitar que se puderan producir danos. Os residentes na parroquia viguesa de Cabral denuncian que na zona hai medio cento de fochancas, algunhas de grandes dimensións en viais principais, como a subida á Becerreira. As cavidades provocan grande estrondo e vibración nas vivendas e mesmo fendas. Dúas grandes fochancas en menos de 200 metros obstrúen o paso de vehículos pola subida de Becerreira, en Cabral. Na zona hai outra pequena focha que xa case é imposible zafar.
evitando unha caes na outra. Un gran problema estas fochancas porque un día no es solo que uno pueda caer, porque puede caer también un vecino y puedes pinchar una rueda de un coche, sino que un día los agujeros como están por abajo están huecos. Un día va a pasar un camión o un autobús y va a caer dentro. Non é un caso aillado, na parroquia hai documentados medio cento de baches. Puede haber unos 50, 60 en todo el área de Cabral, porque hay que recordar que Cabral es una de las parroquias más grandes de Vigo y debemos de igual unos 50, 60 fochancas en total. Nosotros cada 15 días o cada 20 tenemos una reunión con los delegados de barrio y nos informan de los baches y las incidencias que hay en los barrios. Mandamos al concello, el concello no contesta y los baches y los socavones siguen aí. Na zona hai moitas empresas, está preto de Mos do aeroporto e serve de atallo para ir ao recinto feiral. As oquedades están a provocar estragos nas vivendas. Yo tuve que hacer por 2 veces o 3 el cuarto de baño abajo por culpa de que se me levanta con la vibración de los camiones y todo, se me levanta lo que es la plaqueta. Lola lembra que a estrada se fixo sobre unha zona de mananciais que non se canalizaron, botouse entullo cerámico, polo que considera que habería que facer unha obra integral para que o pavimento non rompa co tío. A boa reforma, canalizar a agua, canalizarla toda e facer unha carretera conforme debido. E facerlle hacer esa carretera que a xente vai por aí. Casualmente, logo de rematar as entrevistas, semella que o Concello deu os primeiros pasos para revisar ou acometer as tan necesarias obras. Un taxi gratuito é a demanda. Parece unha utopía, pero é un servizo co que contan os veciños do Concello ourensán de Berea, unha iniciativa municipal para facilitar os desplazamentos dunha poboación avellentada e dispersa. Primeira parada na casa de Ramona. Aos seus 93 anos vive soa e presume dunha boa saúde, pero precisa axuda para ir ao médico. Que faría eu sen a miña mãe? Mónica é a taxista de Berea, a única que hai, herdou o traballo de seu pai e foi a concesionaria deste servizo municipal que pretende facilitarlles os desplazamentos á xente maior e ás persoas con algunha discapacidade. Que ten que ir ao médico? Eu teño que ir ao médico e seguimos as casas ali arriba tamén. Tamén, moi ben. Polo camiño, dalles conversa, un servizo extra de asistencia social. Ten esa perna. Sí. Non lle viches? Non, non me fixei. Así. Caiu. Ostras. A min gustame tratar con eles, enseñanche máis do que un pensa, de todo, sabes, de agricultura, de nivel de vida, de todo. Eu supoño que eles comigo tamén estarán contentos. O servizo funciona 4 días á semana, 2 na zona norte e outros 2 na sur. Os veciños chaman de véspera para solicitar o taxi e Mónica coordina os desplazamentos. Adoita facer un mínimo de 60 kilómetros en cada servizo. Para arriba. Maca, unha de 15, que eu digo? A xente, pois, xente maior, sabes, maior de 80 anos, algúns pois, ou non camiñan ben, ou como Ramona, que che di que non ten o equilibrio tan ben, están solos. Pódenos solicitar para ir ao médico, á farmacia ou para facer xestións no concello. Hai mucha gente que non podría desplazarse se non tuviera el taxi. Non tuviera el taxi. O centro de salud está bien, está céntrico, pero son muchas las días diseminadas en Berea. E había que chamar un taxi a Celanova. Pero chamamos un taxi, tes que pagarlle, que isto é gratis. Levan 7 anos con este servizo adaptado ás necesidades do avellentamento e a dispersión xeográfica no rural. Estamos nun momento clave para a colleita deste ano dos viñedos galegos. A vide está en plena brotación, un momento determinante para a calidade da uva, pero tamén moi vulnerable, porque a aparición do mildio pode comprometer a campaña. Adegas e viticultores afánanse na loita contra esta enfermidade dos viñedos. É unha das principais ameazas para os viñedos das Rías Baixas. É unha enfermedade da viña que é moi mala porque ten unha repercusión a posteriori bastante negativa, porque cando é a época de maduración, cando empeza o envero e todo eso, é cando aí aflora
e se non o coidas en principio, ese é un problema moi gordo cara a, digamos, a campaña final. Este ano, polo momento, o mildio non fixo acto de presenza nos viñedos, pero nas adegas non baixan a garda, porque a primavera é a época máis propicia para a súa aparición. Ben, de momento xa podería ter aparecido, porque xa ten habido algunhas condicións favorables, pero polo que non sabemos e polo que non temos mirado, de momento non apareceu, e pensamos que é porque as temperaturas, en xeral, sobre todo as nocturnas, están sendo bastante frescas. Representa un dos principais riscos para a colleita. Adegueiros e viticultores afánanse en combatelo. Si no, normalmente estamos atentos e incluso temos técnicos de campo que nos controlan, digamos, o que é a flora da vid. É moi importante todo eso. Eses controles son de rigor e son importantes. Non sulfato por sulfato, simplemente dar mans que sean, pois os específicos para o momento. Ademais dos tratamentos precisos, os expertos aconsellan moito control e vixilancia. Que fagan unha vixilancia non solamente do que é a viña, senón tamén da cuberta vegetal que acompaña, porque hai que facer medidas culturais ou agronómicas obligatorias para unha boa xestión da enfermidade. Xunto ás labores preventivas e a experiencia, o sector agarda unha colleita coa máxima calidade para facer os seus viños. O mercado de troco ofrécelles unha segunda vida a aqueles obxectos como libros ou pezas de roupa que xa non usamos. Nel realízase transaccións en que non interveñen os cartos, senón os bens intercambiables. Foi o caso do evento celebrado esta semana nunha cooperativa de Lugo. Traelo que xa non se usa e levalo que se precise. Esa é a idea principal do mercado de troco da cooperativa Bico de Grao, que leva celebrándose en Lugo dende hai xa 12 anos. Iso sí, sen gasto ningún de cartos por ningunha das partes. Eu creo que este mercadiño serve moito porque aquí trocamos todo, pero do que máis hai é roupa cunha diferencia abismal. Entón, iso tamén nos di que é do que máis se consume, non? Entón, facerse consciente diso, de que hai que frenar un pouco o consumo de roupa e bueno, que xa hai prendas feitas, pois cambiar o armario a través diso é unha boa medida. A min parece moi interesante o que é o mercado de troco porque é utilizar, decir, tirar o que non utilizas e darlle vida a outra cousa que a xente non necesita. Eu sempre sempre utilicei o mercado de troco. Pareceme que a economía circular ten que ser circular e ten que ser reciclar e ten que darlle unha vida a cousas que xa non utilizas. E, bueno, eu veño aquí cada vez que isto se fai. Moitas veces deixamos moitas cousas sin usar ou nos cansamos rapidamente delas e, bueno, pues non telas aí almacenadas e perder todos os recursos que se investiron para facela, non? Creo que é moi interesante darlle unha segunda vida á roupa e a moitas outras cosas que non é só roupa que podes atopar aquí. O mercado de troco de Bico de Grao celébrase 3 veces ao ano, pero é na primavera cando logra un maior éxito de público. Ademais de roupa ou calzado, permútanse complementos, libros e todo tipo de obxetos. Houve bastante xente nova que non viramos antes. Eso encántanos porque bueno, significa que chega a máis xente, non? Que isto se fai extensivo, que ao final é o que pretendemos. O gallá que cada vez que fagamos que veña unha persoa nova e esa persoa lle conte a outra e así fagamos pois como un círculo ben amplo. Coa roupa que non chega a trocarse, fanse bonecos de farrapo e as pezas sobrantes entréganse ao Concello de Lugo para que sexan doadas. Hai uns días retirábase por completo o andamio e a malla que cubrían a fachada do Hostal dos Reis Católicos en Santiago durante unhas obras de reforma. Foi aí unha vez descuberta cando chamaba a atención de veciños o novo aspecto das gárgolas, cuns tubos metálicos que sobresaen destas pezas. Agora hai moitas voces que piden a retirada destes elementos que distorsionan o aspecto orixinal das figuras. Despois dun tempo acometendo obras de reforma, a semana pasada descubríase por completo a fachada do Hostal dos Reis Católicos para mostrar o resultado de tantos meses de traballo. Foi aí cando saltou a sorpresa do novo aspecto que presentaban as gárgolas do Parador. Cando sacan os andamios e nos atopamos con eso, a sorpresa foi mayúscula. E xa digo, a xente que naceu aquí en Santiago, que vivimos aquí en Santiago, isto parécenos un atentado, unha aberración, e isto non pode ser.
A actuación levada a cabo nestas esculturas coa colocación dunhas tubaxes metálicas que sobresaen das gárgolas causa asombro a colectivos e veciños que non dubidan en cualificar de barbaridade esta actuación. Parécenos unha aberración. Aquí intentaron facer unha solución técnica sobre un patrimonio que data do século XVI, os balcóns son do século XVIII, pero que non é a caída o que temos. E queremos que se revirtan, e queremos que estes tubos que están atentando contra unhas esculturas do século XVI se retiren de aí canto antes. Seguramente tiene que haber outra solución que sea bastante máis adecuada. Benxamín coñece ben do que fala, é autor dunha obra que documenta estas gárgolas que datan do século XVI. Asómbralle e moito a actuación realizada. Pareceme increíble, vamos, non creo, que o patrimonio artístico dera autorización para eses tubos metálicos, que é un auténtico atentado contra a significación artística das gárgolas, porque as gárgolas non solamente son para botar auga, sino que teñen un significado, un simbolismo determinado. Semella que a colocación destes tubos metálicos tería como finalidade evitar que a auga verta sobre os balcóns, pero son moitas as voces que manifestan que hai outras solucións máis respetuosas. Hai solucións, entre elas poñer unha plancha metálica, ou incluso hai pinturas que son transparentes e son tamén impide que entre auga. Non sei, é unha alteración dunha fachada, é unha alteración dunha plaza, é unha alteración dunhas gárgolas do século XVI. Falan en nome propio e tamén de outros colectivos e piden que se reverta esta actuación para recuperar a orixinalidade destas gárgolas con tantos séculos de historia.